A Conselleira do Mar contraria as medidas recollidas no Regulamento de Control de Pesca. Villaverde agarda que a norma se adapte ás particularidades da baixura galega. O pasado sábado 10 de xaneiro entraron en vigor diferentes medidas para a parte da flota pesqueira galega. As embarcacións de 12 a 15 metros están xa dentro do Regulamento de Control de Pesca impulsado pola Unión Europea, pero trátase dunha normativa non adaptada ás particularidades da pesca galega, algo que veñen denunciando os profesionais, ao igual que a imposibilidade de implantar medidas como o pesaxe de todo o pescado e onde se capturou. A Conselleira do Mar, Marta Villaverde, ven de amosar o sentir da Administración galega, posicionándose en contra de algúns puntos deste regulamento. Cando se presentou este novo regulamento de control, xa no ano 2023, Galicia fixo as alegacións oportunas, que, naquel momento nos gustaría que xa foran tidas en conta dende o Ministerio, desde a Secretaría Xeral de Pesca. Somos coherentes, por iso seguimos pensando o mesmo, que este é un regulamento que non está pensado para a nosa frota, para a pesca de baixura, e que para eles lles dificulta moito o seu traballo, o traballo do día a día dos nosos. E agarda que, a pesar de non conseguir con anterioridade mellorar estas directrices, o Goberno central reaccione Canto antes, e que reaccione nas disposicións que ten que facer de desenvolvemento desa norma e que se flexibilice ao máximo a aplicación do regulamento para non perxudicar ao noso sector do mar, á nosa xente do mar, e que poidan seguir operando como o fan ata o de agora. Iso sí, como fan sempre, garantindo ese control, garantindo a trazabilidade dos produtos. Ademais de ter en conta que a galega é unha pesca sostible. Comprometida con esa trazabilidade, con ese control, con esa seguridade alimentaria e que, polo tanto, o único que pedimos é que deixen traballar a nosa frota, que deixe traballar aos nosos pescadores coa comodidade, coa seguridade que precisan para poder desempeñar o seu labor.